Prado Oiro tiña onte unha reválida para poder albiscar as posibilidades reais do equipo esta temporada. A reválida pasou unha con nota, porque derrotou Gran Canaria, que é un dos equipos poderosos da ACB. No Obradoiro, afección e xogadores xa soñan con xogar a Copa. Moncho Fernández prefire botar de humor e algo de sarcasmo. Copas non, non. Somos máis de cerveza que de copas. O adestrador do Obradoiro non quere nin oír falar da Copa, pero 6 victorias en 8 partidos convidan a soñar con ela. A sexta chegou tras un exercicio defensivo e de carácter excelso que lles posibilitou o antolotipo cando ian 10 abaixo no segundo cuarto. Equilibrar logo o camiño do descanso e acabar por resnaquizar a Gran Canaria no segundo período. A agresividade de Navarro, a inspiración de Tomás, 17 puntos na segunda parte e o poderío interior de Llobet, Pustoboy e Radovich abriron brecha. E a defensa galega xa nunca permitiu que se pechara. 79-65 final, unha victoria para creer na Copa. Sabemos que está ahí, o sea, es una realidad, no lo podemos obviar, pero también tenemos que saber que mientras más alto a lo mejor piensas, después la caída es peor, ¿no? Por iso é que os hai que non queren saber nin cando se xoga. Non, o sei, seguro que en internet poderás satisfacer a túa curiosidade.